cotas de uso da piscina municipal. Todas as queixas recibidas por usuarios da piscina municipal con respecto aos descontos do carné xove preguntamos por que motivo non se aplicou o desconto aos usuarios do carné xove e dado que no boletín oficial da provincia de Coruña, concretamente no BOC 132 do NUS 14 de xullo de 2014 anuncia a aprobación de decreto público con data 12 de xunio de 2014 a Xunta de Goberno local adoptou, entre outros, o seguinte acordo. Isto convenio asignado entre a FEGAN e a Consellería de Traballo para o desenvolvemento e difusión do carné xove no eido da Administración local e acordo da Xunta de Goberno local con data 6 de 2013 en que se aprobou un desconto de 10, 20, 30, 40 ou 50% en función das actividades organizadas e promovidas polo Concello para os mozos e mozas posidores de tal carné. Por unanimidade é que en votación ordinaria acorda aprobar un desconto de 50% nos bonos da piscina municipal aos posidores do carné xove. Preguntamos se está aprobado este acordo en Xunta local e publicado no BOC, por que motivo non se cumpriu coa bonificación sobre este decreto público aprobado e como vai solucionar o Concello dita situación. Aquí houve un pequeno problema porque como as tasas estaban en unha normativa e o carné xove en outro, pois os responsables de facer o carné nun primeiro momento non aplicaron o desconto do carné xove, pero que hai 3 ou 4 personas que non se aplicou o desconto do carné xove. E, bueno, estábamos falando de que o bono quincenal é de 3 euros, ainda que lle apliquemos o máximo que é o 50%, estamos falando de €1,5 en 15 días, pero de todas formas, a partir de xa, se lle fará o desconto correspondiente e todas as persoas que non se lle fixo, pois a seguinte quincena podrán ter a compensación, lóxicamente, simplemente foi unha interpretación de que a persona que fixo os carnés tiña diante solamente as tasas e non tiña o que despois se añadiu do carné xove.